Hola, boa. Ola. Pódesme dicir cales son os rituais da noite do San Xoán? Pois os rituales, mira, colles un día antes auga de sabugueiro e métela nunha tina con auga, que quede aí toda a noite. E despois, o propio día de San Juan, que é o 24, dicen que é moi bo lavarse con ela. Auga de sabugueiro, pétalos de rosas, que quede aí toda ablandando. E despois lavaste con ela. Bueno, e tamén a noite fan a fogata, saltan por arriba do lume, ásanse sardiñas, faise a queimada, festa rachada, e a bailar, todos. E así. E despois, un día antes tamén, colles o que é o sabugueiro, que é unha planta grande, que cheira moi mal. E póñense, antigamente puñanse as casas que eran casas que tiñan así buratos e tiñan as plantas dos sabugueiros son como a paus, teñen flores e cheiran, cheiran bastante ben. E puñanse as casas todas, non sabes, que para botar as malas energías, para botar os sapos e para botar as doliñas que andaban por ali antigamente. E así, facíase así. Pódesme dicir cales son as ervas así curativas ou que apartan as malas enerxías? A ruda é unha planta que dicen que é moi boa para o mal de ollo, e tomada en infusións tamén é moi boa. Sí. E tamén está a erva luisa. A erva luisa levanta o estado de ánimo, tamén é boa para a depresión e para abrir as ganas de comer. Sí. E tamén está a xarxa, que tamén é unha planta que hai que deixala secar, que é moi boa así tamén para o estómago, para o dolor de barriga, que antiguamente usaban a moita xentiña maior, sí, para curar enfermedades, era o que había antiguamente. Sí. E tamén había outra, a malvela, que lle chaman a malvela, que tamén, cando as mulleres andaban de regla, facían infusións e tomábana, porque calmaba o que era o dolor de tripa, de ovarios e deso. Sí, sí, moitos remedios. E serían esos? Sí. Vale. Moitas grazas. De nada.